Chámome Xoán Piña e vivo aquí, en Flores, nunha casiña de pedra bella. Aprendín máis falando que mirando. Vin pasar invernos duros, colleitas sustas, días nos que o sol pesaba máis co pan. O que vou contar é a vida mesma, a que nos contaron os vellos, e a que eu vivo agora, neste ano do Señor de 1595. E quero que hoxe veñades comigo, aos limiares da memoria, aos da historia desta pequena aldea. Imos abrir unha xanela do tempo. Meu avó dicía, e o avó do seu avó tamén, que esta nosa aldea de Flores fora doada hai moitas centurias atrás polo conde don Rodrigo e pola súa dona Froila os frades da orde cisterciense, é dicir, os que logo construíron o mosteiro de Oseira. Iso dicía como a quen deixa unha verdade gardada dentro das palabras. Si tamén contaba que a primeira casa da aldea, o Casal de Flores, mandara erguela don Pedro Froilaz, conde de Traba e príncipe da Galiza. Nas súas campañas para fidelizar o sur do país, estes casais servíanlle para dar acubillo ás súas tropas. A don Pedro chamábanlle o protector dos mosteiros, e do seu apelido, Froilaz, é de onde nos ven o nome desta a nosa aldea. Sei que un dos seus paxes estableceu a súa morada no Casal, e el foi quen fabricou o muiño de Noria do Carrás, mailo forno vello, onde hoxe mesmo coce a señora Catalina. Agora todo pertence a Oseira, mais boa parte do mosteiro incendiouse hai 9 lustros. No lume perderanse moitos pergamiños, que por iso o abade mandou a frades e vasalos a medir e a coutar novamente todas as súas posesión. Eles todo anotaban, aínda que diso xurdiron demandas e liortas que ata mesmo chegaron aos despachos da chancelería de Valladolid. Os clérigos nunca perdoaban unha fanega de terra. Como a todos os días, érgome cedo para enfrontar outra xornada. Enfío a costa de Flores. Antes de nada debo pasar pola corte para aviala e darlle de comer os animais. Estamos no verán, así que compre ter a xeito o fouciño, porque comeza a seitura do centeo. Os días son longos e as xornadas tamén. Xa estou afeito a subir esta pendente da Cortiña. En riba, na lomba do Camiño Real, temos aforados 5 ferrados de terreo centeo de terceira calidade. A miña dona, Dominga, labora arreo como a min. Aquí dicimos, sen muller vigorosa non chove en febreiro, e polo tanto, nin bo centeo, nin bo lameiro. En tal caso, tardeiro ou temperán, coa calor hai que segar o gran. Co verán colleito, todos os veciños da Bisbarra adoitan moer no muiño da Ponte Veiga, pois o seu caudal ten auga dabondo para facer xirar os rodicios. Aquí soemos dicir que máis vale grande sobra na moenda que muiño na espera, e nunca hai fariña que rente nin maquía suficiente. E estas moas nunca paran para o cura, pero para os plebeos en de que xamais son de fartura. Procurar leña no comunal de Corzos, todo aquelo que compre para poder pasar a invernía. Recoller suficientes cestas e toxos para o gando e estrume tamén son obrigas do cotián. Na mentres, a miña dona Dominga sempre labra a hortiña da eira ou ben atende as colmeas do salgueiral. Nin sequera no corral, os folgos, nunca poden darse ningún respiro. Os veciños temos un estanque no regato do Carrás para lavar o coiro, outro dos que faceres no que a nosa aldea ten certa zona na contorna, e iso permítenos ter algunha mercadoría para trocar. Para os labores do común axudámonos cando a ocasión así o reclama, ben para a malla do día de San Lourenzo, ben para arranxar os camiños ou as pontes do Couto. A saída da misa dos domingos en Señorín é cando ordenamos conxuntamente esas tarefas. Polo San Antonio organizamos un mercadiño polas calexas de Flores. Por elo, e por case todo, pagámoslle unha renda ao mosteiro. Os diezmos, votos e lutuosa cobra o prior de Partovia, e a parte correspondente abónalle a freguesía de Señorín. Os demais arbitrios de vasalache son arrendados polo abade de Oseira. Para todo iso dispón dun almacén na entrada de Flores, que é o lugar onde amorea estes bens. Só a tardiña dos domingos, ás veces, íamos á taberna do Muñoz. Era o mellor lugar para estar o día das novas da veciñanza e esquecerse un anaco da rutina. O Muñoz carrexabanlle o viño dende Cabanelas,
Unhas poucas varas máis arriba estaba o forno da vella Catalina. O seu home, Blas, repartía o pan por toda a contorna dende Arcos ata Rapariz. Aquí ficaban os nosos lindeiros, 3 parroquias e coutos diferentes converxendo no alto de Vales, nunha cortiña de 40 ferrados arrentes do Camiño Real. Nesta antiga cortiña de Vales, terra de cativeira calidade, atopábase, segundo o meu avó, o marco da bella fonte, cousa que os frades agora non recoñecen. O mosteiro de Oseira dista a 4 leguas destes dominios, nunha paraxe situada nun vale elevado da Serra da Martiñá. Como xa vos contei, o cenobio aínda está a reconstruir parte do edificio, xa que logo o incendio estragou algunhas das súas estancias. Todos os frades están nesa encomenda. Ou mellor dito, non todos, xa que algúns deles seguen coa tarefa de recuperar toda a bella documentación que non foi queimada, e outros co labor de volver de marcar cada unha das súas posesións para poder escrituralas. Oseira contaba co privilexio real de levar varias feiras dentro da súa xurisdicción, entre elas a de Cea, distante a 2 leguas do mosteiro. Nas mesmas tiñan conveniado coas pulpeiras de Arcos unha regalía para cocer neses recintos. O resto dos seus súbditos tiñamos envexa de non poder participar na poxa de arrendamentos deses mercados. Día e noite eu cavilaba nesa idea, a de mesturar as tarefas de labrego coas do comercio, a de non depender o noso sustento dos avatares do tempo. Nesta bisbarra, varias feiras rivalizan entre elas por ser a que máis domina. O conde de Ribadavia, o mosteiro tenlle aberto varios litixios por competirlle noutros coutos. Como no de Maside, quizáis agora a mellor feira da contorna. Por iso agora os frades disputanlle os seus lindeiros, e calquera mercado que o conde fomente nos seus dominios será porfiado. Non sabemos que as aldeas que participan dunha desas feiras son as que máis progresan. Ultimamente na taberna falamos moito sobre todo iso. Deste xeito, o cenobio contaba con varios frontes abertos. Por un lado, a reconstrucción do edificio para o que debía afrontar moitos gastos. Polo outro, todos os preitos que tiña abertos por mor das súas demarcacións. A todo iso tiña que lle dar remedio, e non me refiro ás da botica, senón ás da economía. Certamente, se hai algo hai certo, é que os frades de Oseira sóbralles vontade. E nós, como a seus vasalos de Flores, vivimos de primeira man as disputas cos seus lindantes. E un deses lindeiros é o da freguesía de Santa María de Arcos, distante a tan só un tiro de mosquete de Flores, cara ao levante, e facendo raya co bello Camiño Real. Esta xurisdicción é terra dos encomendeiros de Beade, aliados e protexidos do conde de Ribadavia. O señor da encomenda, o chamado comendador, administra os seus dominos coa tradición dos cabaleiros hospitalarios que serviron nos tempos das cruzadas en Xerusalén. Eles gorecen os peregrinos do camiño. Os seus vastos territorios abríganse entre os cursos do Miño e do Avia, e incluso se achegan ata o noso río da Ponte Veiga. Este frade son asonados pola fábrica do viño, e dicía o meu avó que trouxeran eses coñecementos da Terra Santa nos tempos que defenderon a custodia do Santo Sepulcro. A chousa dos Baños, coa súa fonte e estanque de augas milagreiras, están dentro da freguesía de Arcos e, polo tanto, pertencen á encomenda de Beade. Os seus veciños teñen o encargo de mantela limpa e, por iso, desfrutan do seu uso, sen rendas que abonar. O mesmo ocorre coas augas de Lelas, tamén arrentes do río da Ponte Veiga en Arcos. Para algúns, estes mananciais nacen no inferno, pero para outros son unha dádiva de Deus para sandar certos males. Iso é o que opinan os nosos veciños de Rapariz, xente de mundo que arrean cos seus carros ata onde as súas bestas os leven. Son xente curtida no camiño, enxeñosos tratantes de mercadorías de ida e volta, de viño onde non o hai e de peixe para os que estamos lonxe do mar. A súa aldea, máis pequena e espallaba canosa, é o encontro dos 2 camiños reais, do que leva de Ourense cara ás Rías e do que dirixe de Ribadavia a Santiago. Como dicimos en Flores, se queres un bo pexego, fala cos de Mesego, e se queres unha boa perdiz, fala cos de Rapariz. O meu amigo Salvador é un deles, dos que cedo saen na busca do camiño.
Dende rapaz, carrexando viño co seu pai, xa me contaba as lindezas de ficar ollando para o mar. Na ría enchían o carro de peixes e mercaban o polvo que despois cociñaban as feiras a súa nai. A súa avoa, Alberta, era encargada de lavar e secar o polvo na varanda da súa casa. É que a freguesía de Arcos é así, con pouca terra para labrar, pero con moitos camiños por andar. Os homes carrexan días enteiros e as mulleres van de feira en feira para gañar o que a terra non lles dá. E o outro linde é o de Mesego, a carón da bella capela do San Antonio. A freguesía de Santa María de Mesego é un tanto curiosa, xa que contan cun crego, o irmán don Benito, que tamén fai as veces de arrieiro. Na capela don Benito dá as misas os domingos, antes do Abrente, para aqueles que saen a carrexar. O couto de Mesego é a xurisdicción do mosteiro de San Martiño Pinario de Santiago. O meu avó contaba dos benedictinos que foron os primeiros sabios dos segredos da natureza, pois as sementes agromaban coas súas oracións. Sei que hai que rezar 7 veces en cada xornada, porque así o ordenou San Benito. E mesmo nese cenobio, alá en Santiago, é onde exerce como oblato o meu irmán Pedro. Levo anos en velo. E para min, os días non son diferentes. Cada xornada pasa por erguerse cedo, mirar polo gando, atender a terra e contar o que dá o corpo ata que chega o sol por. A vida vai a paso lento, feita de esforzo repetido, de contas xustas e de pouco descanso. Pero mentres traballo, tamén contemplo. Vexo xente pasar, carros que veñen e van, camiños que se entrecruzan diante dos meus ollos. Estou xusto na cerna. Dunha banda soben as mercadorías das terras do Ribeiro, doutra baixan as bestas e os proveitos da serra, e acho que quizáis o futuro non estea só en cavar e sementar, senón en trocar, en vender, en servir de ponte entre uns e outros. Se os camiños se xuntan aquí, por algo será. Foi nesta pasada noite que espertei con esa visión, e hoxe domingo, que fomos á misa, pola encosta esa idea non me saía da cachola. Xa na liturxia rebulía e rebulía os miolos para cavilar no xeito de llo contar aos meus veciños de como convidalos a participar. Entón decidín congragalos polo serán a unha xuntanza diante da capela. Alí nos xuntamos na ermida do San Antonio e abriron os ollos, albiscaron a oportunidade de cambiar as súas vidas. Decidimos mancomunarnos e aforar a cortiña enteira, tanto a parte de Oseira como a da encomenda. Ao rematar achegámonos á taberna do Muñoz para selar o compromiso. Alí mesmo pechamos o acordo. Cada quen aportou algunha ocorrencia, e ao final brindamos todos por elo. Eu, antes de todo iso, xa llo falara ao escribán maior de Oseira. Iso sí, sen contarlle que antes xa llo falara ao frade responsable da encomenda. Ambos os dous señoríos precisaban nese intre máis renda, e de seguro non habería problema. Pois sí, sin ilusións non hai vida, e sin novos proxectos non hai aspiracións. Pola miña cabeza xa viaxaban imaxes futuras, coido que son reais, que teñen sentido, por que non? En esta andaina non ia só. Ademais, na mentres non chegue ese momento, polo menos temos preto unha chousa onde pode pastar o gando. Mañá mesmo subirei ata a cortiña e chantarei algúns carballos. E quen sabe, igual co tempo, o terreo de Vales sandará todos os nosos males.